viña aquí lavar as tripas cando mataba o porco. E mataba 3 porcos. E viña lavar esta fonte porque era agua limpia. E viña beber cando tiñamos sede, pasábamos pa a leira pa beber. E collíamos botellas de auga e levábamos pa a leira. A ver, eu chámome Maruja, son de Pedrousos. E teño 76 anos e acordo sempre a fonte botar auga por 3 sitios. Aquí regaban o millo e regaban as leiras, os prados. E de verán, durante a sequía do verán, 2 meses ou 3, tapaban o pozo. Despois non, e regaban con el. A fonte da Agramentiña é a auga que é máis sabrosa que ningunha de cantas hai por aquí, Na miña casa decían que era porque era moi fina a beber, que se encontraba moi fina, eu oía na casa. A mí gustábame, pero os da miña casa ainda lle gustaba máis. Eu recórdome que viña a agua, viña da lá que xa sabes onde viña polo camiño ou polo rego, e aquí caía o picho e aquí tiñamos, eran os lavaderos que había, que non había outros lavaderos, e había aquí, agora xa a pedra, e outro do lado de lá. E eu tiña casa ali e viña lavar aquí que non había outra agua, ou ir ao río, ou non había outra agua. E aquí xogábamos, aquí, cando éramos rapaces, non había outros xogos. E xogábamos aquí, e estábamos por aquí todos, hasta que era noite ni luz pública había. Chámame Carme, estou aquí no picho do Rego. E teño 72 anos, fago, pasado mañán, Fíxose Xabrón, que na miña casa tiñamos... Tamén nós a fixeron un molde con tablas e despois cortábamos os tacos. E a grasa toda que ibas tirando das comidas era para xabón. Sí, pero eu... Xosa é a grasa. Grasa sí que eu levaba. E batían, revolvían, e botaban nun maseiriño, como un maseiro de madeira. Sí, e despois secaba e despois cortabas os tacos. Estaba seco, cortábano. Son Nieves, nacín en Pedrousos, criei-me en Pedrousos e vivo en Pedrousos. Teño 79 anos. Que para lavar a la cara, acórdame que había xabrón da toxa. Para lavar a cara. A máis lagarto, os tacos de lagarto. Agora que había que respetalo, aquel xabón, xa había unha jabonera, unha cousiña para poñer o xabón, había que sacalo para que non se derretera e acomodalo ali. E aquel xabón ao mellor botaba medio ano ou así. Bueno, Dios queira que non volvamos aos tempos de antes. Entonces, aquí eran as reunións, como viñan as señoras todas, a esa hora, máis ou menos, que daba a sombra dunha parra grande que había aquí, daba a sombra, e viñan todos para aquí. E aquí había por onde sentarse, e aí había por onde sentarse, e estábamos aquí era a divirtición que tiñamos. tiñamos. E despois, cando facíamos outras reunións da aldea, eran aí no medio da aldea. Sí, no medio da aldea. Aí no medio da aldea. Pero a maioría era todo a Brán, estar aquí todo neste aquí. sitio. O soldador iba porta por porta. Tal día hai unha reunión no portal de Pedrousos. Viñan os veciños, oímos limpiar a presa esa que che dixo hasta o xogo, para traer agua para a aldea. E os camiños do monte. E iban aos camiños do monte, que había que arreglalos, que os carros non subían, xuntábamos todos aquí, porque os maiores contábanos historias do que pasaba, e todo perto de aquí.